Finalmente, o Executivo boirense non vai facer unha aprobación definitiva da designación do areal de Piñeirón como praia para mascotas, mentres non se coñezan e se valoren polo miúdo as alegacións presentadas pola veciñanza. Decidiu tomar esta decisión ao coñecer o malestar dos usuarios desta praia polo proxecto de convertela nun espazo de acceso a mascotas durante a época estival. Vamos a esperar a que os veciños presenten todas as alegacións que finaliza o 15 de setembro, vamos a analizar todas as alegacións e bueno, vamos a tomar nota e o que está claro que este goberno sempre vai buscar o beneficio de ambas partes, tanto as persoas que queren levar os cans ás playas, pero tamén os veciños que queren disfrutar sin cans. A verdade que a petición popular era moi grande, hai encima da mesa pois unhas 400 firmas de veciños que querían unha praia dedicada e bueno, visto as playas que tiñamos, as que tiñamos, se necesitaba unha praia urbana, tiñamos solicitadas Bandeira Azul, a playa de Barraña Saltiño e máis a de Carregueiros, entonces a única playa urbana que tiñemos era a de Piñeirón. Entonces os informes dos técnicos de medio ambiente tiña que ser unha praia urbana e a única que tiñamos nese momento era Piñeirón, por iso a proposta foi Piñeirón. O borrador do texto pode consultarse na páxina web municipal e as reclamacións poderán presentarse a través do Rexistro Xeral ou da sede electrónica ata o vindeiro 15 de setembro.